intercambio de información informal en algo menos da mitad dos casos. En algún caso sei fijo que hai que pedir licencia e se pedirá e se liquidará. Noutros casos, repito que hai dúbidas. Como hai dúbidas non miñas, sino dos técnicos, digo, vamos a resolverlas, pero que resolvan eles, que son quen as teñen que resolver, non eu, porque eu podo ter opinión igual que terás ti a túa, todos temos a nosa, pero debatir sobre opinións, que concordarás comigo que todos temos millores cousas que facer. Entón, eu propoño falar sobre certezas, que retiremos a moción. Con este listado de obras, e algunha máis, que concordo que fai falta algunha máis, se pida a documentación técnica que no seu día non se presentou. En base a esa documentación técnica, o arquitecto municipal, que é quen ten que informar, que informe. E a partir de aí, falamos do que hai para que falar. Do millor, hai menos do que falar do que parece. Pero, evidentemente, gústame falar sobre certezas, non sobre opinións ou sobre parece que. Me explico? Non é... Sí, pero aí me parece perfecto. Ademais, xa te digo, non deberías falar sobre certezas. Vale? Opinións, evidentemente, opinións políticas hai que manifestarlas porque para isto é un pleno municipal. E, ademais, a oposición ten que facer a súa labor de control. Eu, o único que me parece alarmante é que en feitos que poden considerarse feitos económicos gravables e que poden considerarse feitos urbanos suxeitos a licencia que están de 2014, 2015, 2016 que ti non teñas a información, a certeza, que non teñas a certeza en xaneiro de 2018. Iso que me parece increíble. Increíble. Alármate, Manolo, pero alármate sobre certezas. Entón, eu estou propoñendo que nos alarmemos sobre certezas. Eu propoño, posto que, en calquera caso, isto é controvertido e opinable. Cando menos é controvertido e opinable. Entón, eu, en vez de seguir pisando chan esbaladío ou esquivando preguntas ou temas, se eu son o primeiro que teño a necesidade, ou quero ter a necesidade de saber e a certeza de saber se isto que aparece aquí é así ou non é así. E iso, repito, aínda que parece ser que sí, parece ser que é alarmante, digo, vamos a certificarlo. Entón, collamos esta moción, retirémola, collamos este listado, pidamos a información e que os técnicos informen. Penso que eso non nos dá ni nos quita nada. Si nos dará certezas para saber que facer, que evidentemente, si sobre todo isto que aparece aquí había que pedir licencia e non se pideu, evidentemente se van a seguir e abrir os expedientes, porque xa non dependería da nosa opinión, sino que é o que hai que facer. E se como eu plantexo, penso que estamos todos de acordo no mismo, entonces fagámoslo. Eu é a proposta que fago. Non sei se me quere entender ou non. Sí, entendo perfectamente. Pero a única certeza, a única verdade que hai en todo o que dice xaneiro de 2018, acontecementos tales como derogación da escombreira, renovación de grupos de traballo que son de coñecemento público, hoxe, que son de algunhas de 3 anos, hoxe, o concelleiro de Facenda do Concello das Pontes non ten a certeza de si son legais desde o punto de vista urbanístico e se son e se guardou toda a legalidade desde o punto de vista fiscal. Eso é o que a mí me alarma. Me alarma e ademais que se me alarmaba a moción por eso, pois máis me alarma constatar que a día de hoxe o Concello de Facenda non ten a certeza sobre todos estes expedientes. Porque se me dis, pois mira, pasamos unha revisión dun grupo, pero de outubro de 2017, bueno, estamos en xaneiro de 2018, estamos falando de cousas moito máis antigas. Entonces, como concelleiro de Facenda hai unha deixación, porque ti, como veciño das Pontes, tens que ser consciente de que gran parte destes feitos tiveron lugar. Se tiveron lugar non detectase ningún tipo de expediente fiscal administrativo de urbanismo, que son as áreas que precisamente levaste, pois sí que me alarma. Sí, a mí, como veciño das Pontes, causame unha alarma bastante importante. Bastante importante. A verdade que sinto alarmarte tanto, non se quero causar ningún sobresalto. Eu só digo, podemos debatir aquí, eu podo opinar, podo manifestar ao millor certeza, non? Porque evidentemente se digo que non teño certeza, que non teño. Pero se teño opinión, e ao mellor teño xa opinión técnica fundada, pero que me parece inane, me parece unha perda de tempo abrir o debate sobre algo de que parece ser que.
e a ver que consecuencias tiene. Entonces, en vez de abrir debates que poden ser inales ou que poden ser banales ou que non nos conducen a nada, eu fai unha proposta. A inquedanza é común en todos os que estamos aquí sentados. Se fai un listado de obras que evidentemente convén revisar e hai que abrir un expediente formal como ben di Kiko. O feito que non se abrira un expediente formal, repito, como xa dixen antes, non significa que non se este indagando, que non se este recabando información. Pero entonces vamos a deixarnos de incertezas ou de dúbidas, eu propoño retirar a moción, coller este listado e automáticamente, mañá a primeira hora, deste urbanismo, se pide por canle oficial toda a documentación técnica destas obras. O que pido é que quen ten que informar, que nos ten que disipar as dúbidas e darnos certezas, que son os técnicos municipais, faiganos. E o faigan nun prazo corto de tempo. Se iso non vos parece axeitado, pois o sinto, pero quero dicir, ahora mismo, para dar luz sobre este tema, é o máis eficaz que se me ocurre. Non sei se estás en desacordo, pois sinto. Kiko. Bueno, tócanos o noso turno ahora. E, bueno, primeiro, a moción presentámosla o venres, cumplindo o que establece o regulamento. Presentámoslo o venres. Estamos a mércoles e o plantexamento é mañá mesmo vamos a pedir información. Bueno, eu, xa falo como Kiko da Silva, a mí chegame esta moción o venres e o que fai o venres pido xa. Non espero. Pero que non a presentamos o venres é que a primeira obra, a do Rube das Combreiras, que foi en maio de 2014, votamos xa de 2014 advertindo da situación. Debatimos aquí en pleno, onde estábamos todos e todas, e tamén se dixo claramente que non había licencia e que se necesitaba licencia. Estamos dicindo ahora de pedirlle información a Endesa. 2014, 2018, non sei cal é o prazo para que prescriban determinadas infraccións. Non sei, pero sería cojonudo que nos atopáramos ahora con que isto prescriba. Xa sería a hostia. Revisións de grupos. Necesítase, non se necesita licencia, eu hasta onde chego, e todos o conocemos, porque tamén o debatimos aquí, en algunha ocasión, este Concello paralizou obras de revisión de grupos na central, presentou a correspondente denuncia no xulgado e deu pé a que se establecera un convenio con Endesa, donde creo recordar que o Concello das Pontes ingresou 300.000 euros, algo así, ou, perdón, daquela estábamos falando de pesetas, 300 millóns de pesetas, non? Pois de mutuo acordo con Endesa. Logo, a ver, eu creo que Endesa sabe que necesita licencia, porque senón, dar 300 millóns así, home, igual estaba generoso daquela, non éramos italianos, tamén é certo, xa sabemos que a atitude cambiou, non? Creo que a necesita. Do último punto, do proxecto del cierre de la explotación del lignito de As Pontes, estamos falando do lago. Home, non seremos nós que nos teñamos que decir cantas veces se falou aquí do tema do lago, cantas veces se falou nas comisións do tema do lago, cantos informes se fixo por parte dos técnicos municipais. Hasta onde nós chegamos, creo que hai dous. Había un informe do arquitecto municipal, do aparellador municipal, no seu momento, cando Endesa pedía licencia para desaugue do Illade de outro regato, do Carracedo, creo que era, pois que o propio aparellador municipal manifestaba por escrito que non constaba licencia para o resto de obras. Falaba do lago. A partir de aí, a Secretaría Municipal tamén informou que non lle constaba se había ou non había licencia, pero que en todo caso entendía que necesitaba. O concelleiro de urbanismo non tiña claro que estaba dicindo o informe da Secretaría Municipal. E o que fixo foi pedirlle outro informe á Secretaría Municipal aclaratorio. Vale? Bueno, nós temos constancia que este proxecto de cierre de la explotación del lignito das Pontes non está no Concello. Non está no Concello. A explicación esta que dá ahora o Concelleiro de Facenda, de falemos sobre o concreto, non abstracto e tal, hai que mirar se necesita, non necesita, recórdanos moito, e aí xa vou a falar de experiencia
persoal de cando gobernaba o BNG, do mismo argumentario que daba Endesa cando se lle decía non tedes licencia para o lago. Endesa, o que nos comentaba era que tiñan todos os permisos. Todos. Curiosamente, daquela nos tiñan todos. E este proxecto tuvo que presentalo en industria. E este proxecto é un proxecto global que despois se desenvolve en outros proxectos anuais de labores. E este proxecto está na Delegación de Industria. E este grupo municipal foi á Delegación de Industria a consultalo. E este proxecto que aparece aquí ten un investimento de 20 millóns de euros. Unha estimación de 20 millóns de euros, que despois ten que desenvolver en plans de labor anuais. E é donde lle conceden a autorización de peche. O peche definitivo dase fai pouco, e vos sabédelo, porque no famoso expediente de compra da Rotopala facedes un histórico e ali aparece cando se lle dá a Endesa o peche definitivo da mina. Ali o tedes vos nunha memoria elaborada polo propio Concello. Logo vos sabédelo tamén. Igual que este grupo municipal foi á delegación da Coruña previa petición á industria en Santiago para comprobar o expediente, puido telo feito xa o propio concelleiro, o propio grupo de goberno, porque é tamén a súa obriga, igual que a nosa, pero a deles tamén, máis aínda, porque teñen a responsabilidade de goberno. Hasta onde nos chegamos, eso non se fixo, porque se se tivera feito esa reclamación que di ahora o concelleiro de iniciar a mañá, non faría falla. Non faría falla, porque xa se ten o proxecto que non se presentou aquí e que debería de ter presentado no Concello, porque a propia Consellería, cando lle dá autorización, dille que depende tamén de outras autorizacións que ten que solicitar. E a municipal nos levamos reclamando desde fai anos que non se fixo, porque na nosa época non se pideu e na vosa non temos constancia de que se pediu. Logo, a estas alturas, como di o concelleiro do PP, xaneiro de 2018, decir de que vamos a empezar a pedir información, a nós xa non nos contenta, porque levamos pedindo isto desde maio de 2014. Logo, é hora de que aquí cada un tome a posición que deba de tomar formalmente nunha votación nun pleno e que apenque co que teña que apencar. Que cada un asuma as súas responsabilidades. Nós, cando presentámoslo conscientemente. Vale? E, por lo tanto, nós non vamos a retirar esta moción. Entre outras cousas, porque ese traballo que di que pode facer o Concello, vai o facer igual, se tramite ou non se tramite esta moción. O entendemos que se debería de facer. Está ben, centraste, bueno, eu fixe unha proposta, non se vai adotar, nosotros vamos votar en contra, o cal non significa que non se revise punto por punto cada unha das obras que aquí se din, algunhas, xa digo, de xeito informal, a información chegou ao urbanismo, hai un criterio do técnico municipal, pero desta forma, así non caberá dúbida para naide. Se pedirá a documentación de forma oficial, por canal oficial, se registrará e o arquitecto informará o que teña que informar. E unha vez que informe, pois falaremos e informaremos evidentemente a todos e a partir de aí podemos haber debates do tipo que seña. Con respecto ao tema do lago que ti dis, Kiko, pois efectivamente vosotros tuvestes todo 2007, é dicir, cando había moitas ou moi boa parte das restauracións do oco e todo eso se fixeron na vosa época, non se pideu, podía dar a pedir, podías pedir a documentación, que o mellor era máis entonces daquela, cando estaban executando as obras, que non cando chegamos nosotros e o lago xa está cheo. E o mellor, a posibilidade ou a capacidade de verificar que é o que se fixo ou non, queda moitos metros baixo da auga. Entón, ao mellor, concordarás comigo que esa parte da verificación das obras que se fixeron e se fixeron ou non, ou Endesa dirá se fixeron ou non, e en que cuantía, agora tarde se pode facer, pero tarde se pode facer desde aquela xa. E o mellor eso, si que era a responsabilidade vosa daquela, pedir a licencia e verificar as obras. Tamén é certo que está moi ben acusarnos a este equipo de goberno de que
igual ser que facemos unha excepcionalidade con Endesa. A mí xa me gusta falar de Endesa, sino de Eni, porque a Endesa que conocimos nos vos tempos, a nosotros xa non nos tocou nada, xa non nos tocou nada. Entón, isto é unha multinacional italiana que o único que quere é, pois, obter un rendimiento. Desde logo nosotros, igual a tratamos non con máis cariño, sino incluso con menos con veciño de aquí. Sino que Endesa, ao final, pois, fai as súas labores, intenta ganar o máximo posible e nosotros, evidentemente, íbamos a obligar ou facer pagar e presentar e solicitar os permisos que correspondan sin unha dúbida. E tamén é certo que nosotros, desde que estamos aquí, se revisaron algunhas obras de Endesa e, de feito, se recadou máis do que se pretendía pagar. Cousa que pretendemos seguir facendo. Evidentemente, o millor, cando estás a punto de firmar un convenio, pois o millor hai que adiar esas revisións para non entorpecer as negociacións e non crear un mal ambiente. Iso sábelo ti e non creo que este contando algo que se nos carga naide. Se precisamente estás negociando con unha compañía e resulta que, por outro lado, se estás apretando con revisións, pois o millor en fin, se enrarece o ambiente. Ahora, eso non significa que se vayan deixar de abrir os expedientes informativos que sean necesarios e de chegar a donde haiga que chegar para reclamar, digamos, o que a empresa Enel ten que pagar ou ten que solicitar a este Concello, eso non cabe ninguna dúbida. A diferencia, tamén quero recordar o que se facía cando firmados os outros famosos convenios a tanto alzado metro cuadrado o movimento de terras, que o propio interventor daquela decía que conviría revisar porque o millor estaban facendo de máis ou de menos e corríxeme se me equivoco, pero creo que daquela tampouco se revisou nada. Cousa que nosotros, non sei se tarde, pero sí que non dubidedes que se vai facer. Bien, a ver, primeiro, para que quede claro tamén, nós non manexamos información confidencial. Non temos fontes de información infiltradas, ni nada desto. Nós, o que fixemos foi ver os anuncios que salen nos medios de comunicación. Estas obras, os prazos e os orzamentos están publicados nos medios de comunicación. Vale? E máis, recomendo entrar en Google e poñendo, e veredes que todas van a aparecer aí. Absolutamente todas. ¿No? Logo, a mesma información que nós temos, ten ao Concello. Ten ao Concello. A parte, xa digo, son obras, home, ostentosas. Vense, notas que se fan obras. Home, e de algunhas delas vos tivechedes constancia. Porque en algunhas destas obras vos organizachedes, recordade, esas contactos entre xente do paro e empregadores para entregar os currículos. E eran para estas obras. Home, en ese momento tamén lle podechedes pedir a licencia. Tamén lle podechedes pedir a licencia. Bueno, escapousevos. Non foi un despiste, seguramente. A respecto do tema do lago, que si nós podemos comprobar ou non podemos comprobar, que o seu interventor decía, recoméndoche que repases as actas dos plenos, as grabacións dos plenos, para que vexas o que se falou ali. Nós, cando firmamos o convenio onde se incluían as obras de peche da mina, incluímos hasta un máximo, ¿no? Recortas. Ben, perfecto. Os grupos da oposición en ese momento decían tamén que estábamos vendendo a baixa toda esa obra e que habría que contemplar no propio convenio a posibilidade de facer a liquidación complementaria. No debate que hubo en ese pleno, o propio interventor, como ti dis, dixo que non figuraba no convenio, pero que en calquera caso era unha potestade legal do Concello e que o convenio tampouco a excluía, igual que os convenios de pagos de licencias non excluían evidentemente da solicitude e concesión de licencias, porque eso, home, nós podemos pecar de moitas cousas, non? Pero sabemos tamén o que poñemos cando firmamos, non? E sabemos que eso sería unha ilegalidade, non? E nós abertamente na fixemos, non? Por atrás tampouco, evidentemente, non? Ahora ben, son obras que non requiren de unha revisión da obra, non hai que valeirar o lago para ver o que se fixo, non, é unha revisión documental. Estou che dicindo que hai un proxecto que Endesa non entregou en este Concello que tiña que entregar, e que é posterior xa ao BNG, ao goberno do BNG, entregou na Consellería de Industria, e ali
cifra en 20 millóns de euros, superior ao teito que está contemplado no convenio. Pero que eso era unha estimación e que despois o fixo mediante plans de labor, que tamén teñen a súa cuantía difixada. Logo, o único que hai que facer é revisar documentación. Se Endesa afirma que gastou 20 e pagou 15, pois é evidente que lle quedan outros 5 por pagar. Eso non fai falta que che digamos nós, sábelo tú, que a túa amplia experiencia na Consellería de... Consellería, dixe, hostia, xa se me foi. Consellería de Facenda, non? Sí, sí, sí. Bueno, nos repetimos o mismo. Nos podemos ter responsabilidade de moitas cousas. Asumimos a responsabilidade que podemos ter. Ora, en isto que hai aquí, en isto, a única responsabilidade que se nos pode achacar é que levamos demandando desde fai anos. Demandando no Concello, nas comisións e nos plenos, por escrito e oralmente. Non é a primeira vez que vimos aquí con isto. Non nos queda máis remedio que chegar e plantexar esta moción máis concreta. Xa digo, que cada un despois actúe como debe dar. Pouco teño que decir. Cando me refería aos convenios que firmabas vos, non me refería exclusivamente ao último, que sei o tema dos 2.500 millóns de pesetas, a partir dos cales sí que se empezaba a tributar. Eu referíame aos convenios anteriores onde os movimentos de terras se facían por unha estimación e despois, bueno, pues, tamén conviría ter revisado si coincidía o declarado co feito ou non, pero bueno, me consta que non se fixo. Neste caso, permíteme, neste caso, todos aquí presentes, os veciños, poden ter a certeza que todas e cada unha destas obras se van a revisar por conducto oficial, para que non quepa dúbida, e que os técnicos municipais informarán e do que resulte, pois fará a aplicación correspondiente á empresa ETA. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Bueno, vamos á última moción. É unha moción que presenta o Grupo Socialista para a inmediata actuación en materia de facendas locais e de función pública. Votamos a inclusión, se vos parece, votos a favor. Vou a leila, a administración local é a máis próxima á cidadanía. As persoas, os seus dereitos e o seu benestar son o centro da nosa actuación. Os socialistas estamos a demostrar que os concellos poden gobernarse de outra forma, con eficacia e responsabilidade, actuando de outra maneira sensible, próxima e solidaria. O PSOE aposta por municipios fortes, con capacidade de decisión e con recursos adecuados para dar resposta ás demandas cidadanas, entendendo, por tanto, que o futuro marco competencial debe cumprimentarse cun sistema de financiación estable e suficiente. Vou a saltar parte do argumentario para abreviar, porque xa o temos falado aquí en numerosas ocasións sobre da postura por parte dos concellos respecto das competencias e respecto tamén do tratamento que se está dando por parte do Goberno do Estado co obxectivo de estabilidade orzamentaria aprobado para as corporacións locais. Por dar un dato que figura na moción, di que concretamente o obxectivo de estabilidade orzamentaria aprobado, como digo, para as corporacións locais no ano pasado era alcanzar unha situación de equilibrio. O resultado rexistrado foi un superávit de 6.847 millóns de euros, unha cifra que representa o 0,61% do Produto Interior Bruto, sendo a única administración concretamente a administración local a que non incurriu en déficit. Como queira que sexa, que falábamos das limitacións de competencias dos concellos e que non se lles permite ni siquiera aqueles concellos saneados incluso con superávit ou con remanentes de tesorería, pois poder destiñar os fondos para aquelas cosas que precisen, ni siquiera
se lles permite modificar a taxa de reposición de efectivos dentro da administración. Bueno, pois por toda esta serie de cuestións traemos esta moción na que instamos a este pleno a aprobala para, deste xeito, instar ao Goberno de España a, primeiro, revisar e adecuar a regra de gasto ás necesidades dos servicios públicos que prestan os concellos, seguindo as mellores prácticas internacionais e tendo en conta criterios de sustentabilidade das contas públicas ao longo do ciclo. O segundo punto, eliminar os límites impostos polo Goberno aos fíos para que as entidades locais, a condición de que teñan as contas saneadas e en uso da súa plena autonomía financiera, poidan destinar o superávit que xeren en cada exercicio orzamentario a promover programas e servicios que demanda a cidadanía, en políticas sociais, en políticas activas de emprego, en programas de igualdade, política de mocidade, etc. Terceiro punto, suprimir as restriccións á concertación de operacións de endebedamento por parte das entidades locais non incursas nos supostos da Lei de Estabilidade. E, por último, modificar a regulación da taxa de reposición dos efectivos na administración local de maneira que alcance nos servizos de interese prioritario o 150% e no resto dos servicios municipais o 100%. Manolo. Sí, bueno, dentro desta moción que xa se falou tamén varias veces en plenos deste Concello sobre esta temática, vou máis ter. Primeiro porque, evidentemente, notamos o de sempre, a regra de gasto, que a estabilidade orzamentaria e financiera dos concellos debe ser algo que deben observar todos e cada un dos concellos de España. Evidentemente, se esta lei non existira, pois o mellor as administracións locais de moitos concellos estarían atravesando problemas por políticas irresponsables. Por outro lado, cando seguir as mellores prácticas internacionais, moitas veces teño reclamado aquí, cando se vai un orzamento que se ten que facer un plan económico financeiro que plasme un plantexamento político, o plan de pobo que teña o equipo de goberno. Evidentemente, cando a súa liquidación presenta un déficit, pois estamos ante problemas, pero tamén estamos en problemas cando se presenta un superávit continuo de millóns de euros nun concello como o das Pontes. Iso quere dicir que o orzamento faise tamén de forma errónea. Por que? Porque estamos todos os anos facendo orzamentos tendo en conta que xa virán esses ingresos e despois que a intención, sobre todo con mocións deste tipo, de despois ter a maior liberdade posible para a súa aplicación. Cando, o normal sería facer un orzamento que a experiencia que levas no goberno tender a ter unha liquidación con resultado o máis próximo ao cero posible e ao mesmo tempo xa saber de antemán todos, non só os políticos, senón tamén os empresarios e os vecinos das Pontes, cal é o plan político deste Concello. Despois, pedir superávit para promover programas e servicios de demanda de ciudadanía, políticas sociais, políticas activas de emprego, cando moitas veces se reclaman desde aquí e despois se di que non temos as competencias suficientes, pois é unha contradicción. Por outro lado, punto 3, evidentemente, espero conta de calquer tipo de administración pública, porque ao final non deixa de ser incremento de impostos para os veciños e non creo tampouco que agora mesmo sexa prioritario incrementar ou aumentar o tamaño da administración local na maioría dos casos deste país. Xuntos. Pois, efectivamente, durante o 2017 xa debatimos, nos presentamos 3 mocións moi similares a esta, xa se debatiron e xa se aprobaron no pleno, por lo tanto, seguindo o criterio que inaugurou hoxe Toni, deberíamos votar en contra, pero non vamos votar a favor, porque estamos a favor de todo o que sea promover
o mellor para o Concello. Venga. Sí, nada. Bueno, procedemos a votación, entonces, a ver si... Bueno. Procedemos a votación da moción. Votos a favor. A favor. Abstencións? Non hai votos en contra. Bueno, pois acabada a parte dispositiva, pasamos a control no apartado de robos e preguntas. Abrimos entonces un turno, un segundo. Empezamos. Manuel. Perdón, nós tiñamos 3 preguntas por escrito. Ah, perdón, certo. Sí, señor. Pois vamos a dar... Non o recordaba, disculpa. Eran 3, non? Sí. Pois sí, procedemos entonces a estas, bueno, plantexadas se as vades a ler ou... Verás, fai as 3 xa, Sí, a un tempo. unha delas era en que data tivo coñecemento documental o Goberno Municipal dos incendios forestais acontecidos no 2010 nos terreos da cooperativa Can de Catro, áreas queimadas incluídas no documento de alcance da modificación puntual das normas subsidiarias no ámbito do Can de Catro, publicado o 26 de abril de 2017. A outra que tiñamos é cantas revisións das liquidacións por plusvalías se tramitaron no 2017, cales foron os motivos e cantas foron de oficio. E a outra, cantas revisións das liquidacións da contribución relacionadas co cambio da consideración catastral dos urbanizáveis se tramitaron dende a entrada en vigor do mesmo e cantas foron de oficio. Bueno, son 3 preguntas. Por un lado, agradecer que se presente por escrito, porque tamén moitas veces a impresión de que fai moitas preguntas que quedan sin responder. Entonces, bueno, si se presentaron máis por escrito, pues pode vir documentado e responder máis editadamente, con lo que se trata de informar aos veciños. Como ven, poñedes nas preguntas, poderían ser a consulta técnica, isto entrou o día 4, hasta hoxe pues, van 4 días hábiles e están pasados os diferentes departamentos para que elaboren o informe correspondente e poder responder pues, axeitadamente. Hai dúas que son numéricas, de número de expedientes, bueno, están pasadas en canto os teñamos, pues, la remitimos. E hai unha que é sobre o tema de un informe de incendio forestal no 2010 no terreo da cooperativa Can de Catro, a mesma necesita consulta técnica. Nosotros, perdón, con respecto a este tema, sabedes que temos presentado unha alegación, tuvemos unha reunión con Tomás Fernández Couto, director xeral de Política de Ordenación Forestal, para expoñerlle, digamos, a noso punto de ver, que además presentámoslo como alegación e está perfectamente fundamentado, onde se acredita digamos que os terrenos onde a Dirección Xeral de Política Forestal informa que teñen uso forestal ou teñen a consideración de incendio forestal e, por lo tanto, lle aplica unha normativa da lei do solo que non ten nada, que non ten sentido ningún. Estamos falando de uns terrenos que tuveron un uso industrial desde mediados dos anos 50 do século pasado hasta o ano pasado mismo, que era mina, pasou de ser telleira a ser mina despois e, bueno, non ten xeito, nunca foi, tuvo un uso forestal, non ten. Estamos nesa. Cando tuvo, en canto pregunta concreta que ti me faz, pois está a consulta técnica, me imagino que habrá que consultar no registro e ver unha documentación obrante no Concello, ver cando foi exactamente. Xa te digo, a postura do Concello, que evidentemente o informe está errado, non ten ningún tipo de razón e vamos ir hasta o final para que se informe cambie. De feito, de xeito, tamén vos informo, temos pedida outra entrevista con Tomás Fernández Couto, estuvo de vacacións hasta o lunes pasado, estamos reiterando todos os días para aclarar a cuestión, digamos. En canto a pregunta concreta que me faz, igual que nos outros dos casos, están pasadas a consulta técnica, ao momento que gañamos, lo trasladamos por escrito.
E en outra ocasión, se o podes fazer con máis antelación, porque a mí me gustaría vir ao pleno, se se dá o caso, e poder contestar axeitadamente e non parecer que estamos evitando calquer tipo de tema, sino ao contrario, o que pretendemos é informar axeitadamente os vecinos. Gracias. En calquera caso, entonces van a recibir resposta por escrito, non das tres. Das tres, que diferentes, a pasar aos técnicos correspondientes, no momento que teñan a contestación, pois se vos pasa, sin problema ningún. Ben, empezamos entonces ese turno de preguntas. Sí. Manolo. Bueno, non era a primeira, pero a colación do que se acaba de expoñer, podemos recibir a contestación por escrito destas preguntas tamén ao resto da oposición. Sí, sí, problema. Por si acaso. Bueno, a primeira pregunta, bueno, eu revisando a biblioteca, 23 de marzo de 2010, Voz de Galicia. El proyecto del futuro Museo de la Minería de As Pontes saldrá a concurso dentro de 2 semanas. Europress, 2 de decembro de Nadal de 2015. Endesa y Andorra Sierra Arcos acuerdan la cesión del patrimonio documental y minero para la fundación y consecuente Museo de la Minería. Ano 2015, 3-4 días antes das eleccións municipais, convenio, megaconvenio, superconvenio que concede Endesa. Nese convenio, nalgúna das cláusulas, cítase a cesión gratuita por parte de Endesa para a posta en marcha, o sea, a cesión gratuita de documentación e bens por parte de Endesa para a posta en marcha do Museo de Minería das Pontes. Entón, me pregunto eu, con que motivo, con que razóns se adquiere a Rotopala, noticia que ven na prensa que me gustaría que, por un lado, se me justificase desde o punto de vista do interese, pode cismar cal pode ser, pero sobre todo que se me argumentase as razóns dese custe de casi 300.000 euros, tal como está, é dicir, se adquire por esa cantidade, esa Rotopala, nas condicións nas que está, sin exigir de Endesa ningún tipo de mantemento de imposto ao día, e ademais, evidentemente, a posterior terá que levarse a cabo o seu mantemento. Quería saber se, aparte do costo de adquisición, se ten calculado todo ese tipo de reparacións e de adecuacións e o mantenimento desa Rotopala. E ao mesmo tempo, aproveito nesta primeira pregunta das que vou fazer para que expliquen en que estado está de execución ese megaconvenio con Endesa, en que estado está ese proxecto que iba a estar rematado en 2010 do Museo de Minería, e ao mesmo tempo porque tamén figura nese mesmo convenio cal é o estado da urbanización do Pobo das Beiras. Empezamos pola primeira pregunta, non? Por que razóns se adquire a Rotopala? Unha segunda pregunta, que eran as razóns do custe de casi 300.000 euros da Rotopala. Iso vouche a contestar eu moi claro e moi conciso. Con que razóns se adquire? Pois con unha razón básica, que nós, como grupo de goberno, non vamos a dar nunca a espalda ao patrimonio industrial de As Pontes. En este caso, un dos símbolos máis importantes, precisamente, do patrimonio industrial de As Pontes, pois consideramos que é precisamente a Rotopalas. Endesa, como sabedes, as vendeu as Rotopalas para chatarramento. Lóxicamente, Endesa iba a ter uns beneficios con esa venta
desas máquinas en canto ao precio de chatarra que tiñan, non? Para nos non é chatarra, para nos é un ben patrimonial que ten unha repercusión moi importante no que foi a historia industrial deste pueblo, e non só para nós, creo que para nós por responsabilidade nese sentido, pero creo que para calquer veciño e veciña das Pontes tratar de conservar e de manter ese patrimonio na medida do posible, pois creemos que é un tema de interés, e que non nos pase, menos concretamente coa rotopalas, como digo, que un símbolo moi importante do pasado mineiro, pois que non nos pase con outros elementos patrimoniales industriales que se perderon ao longo dos anos, non? Xa temos falado moitas veces aquí, pois hoi botamos de menos, nos levamos as mans á cabeza por non haber conservado, por exemplo, o edificio das oficinas xenerais de Endesa, por moitísimos motivos, pero sobre todo porque eran unhas instalacións que estaban nunha zona moi ben situada, que tiñan unha arquitectura determinada e sobre todo polo significado que tiñan como un elemento industrial dentro do que era a historia industrial de As Pontes pola actividade que ali se desarrollaba. Temos outros exemplos. Temos exemplos das distintas infraestructuras da antigua empresa Calvo Sotelo, que tamén se foron perdendo ao longo dos anos, que se derrumbaron. Ou temos o caso de as antiguas locomotoras que había nas Pontes, e agora pois botamos de menos o non habernos quedado con algunha que se venderon en aquel momento, creo que por unhas 600.000 pesetas, e hoi están espalladas por Ponferrada e por la zona de León, pero que están totalmente abandonadas e que estou segura de que a moitos veciños e moitas veciñas das Pontes nos gustaría pois recuperar algunha desas pezas ou que todavía estuvera a disposición de todos os veciños e veciñas e de todos aqueles visitantes como un símbolo tamén do noso pasado mineiro, non? Entón, considerando todas esas cosas, entendemos que é un elemento que temos que preservar. E non vamos a deixar que se perda, é dicir, a intención de Endesa estaba clara, era nun primeiro momento vendela a outros países tamén para que continuaran na actividade mineira. Finalmente iso non o podido levar a cabo e nos desde un primeiro momento manifestamos a nosa intención de conservar al menos algunha desas rotopalas. Finalmente as vendeu, como decimos, e tratamos de que unha delas fora para o Concello. Falábamos antes, fai un momento, de que Endesa hoi non é a Endesa que coñecemos nos anos 80, que era unha empresa do INI, era unha empresa pública. Hoxe é unha empresa privada con uns accionistas e con un capital polo que ten que responder. E as negociacións con Endesa non son as mismas, nin teñen o mismo carácter, nin se pode chegar aos acordos que se podía chegar en outra época. Endesa non dá nada que non sei que teña para eles unha maneira de poder sacar un beneficio económico. O único que se puido conseguir a través de negociacións con Endesa foi precisamente a negociación dese convenio que levamos a cabo para conseguir que retornaran propiedades e terreos, distintas infraestructuras, que retornaran a titularidade pública dos veciños e veciñas das Pontes. O tema da rotopala foi un tema no que sempre se cerraron en banda e que non houve maneira de negociar. É certo que conseguimos outros valores, outras pezas, outros activos para levar a cabo a súa exposición nese Museo da Minería ao que facía referencia,
que entraron, como digo, no convenio. Pero a Rotopala pois non foi posible chegar unha negativa total e absoluta por parte de Endesa. E finalmente, nos o que non estábamos dispostos era a perder ese elemento patrimonial que o dinamitaran e que procederan ao seu achatarramento. E por eso tratamos de negociar con eles pois un precio en canto estarían eles dispostos a vender esa máquina. Lóxicamente, con sentido común, o que non podíamos tampouco era chegar a un acordo e comprarla polo precio que Endesa estipulara. Para iso se fixo unha valoración desa máquina, pero sobre todo tendo en conta o feito de que se trata dun elemento único en España, algo que, como decía, formou parte da nosa historia e que queríamos que continuara aí. O seu estado, revisouse o seu estado tamén para saber en canto podría supoñer o ter que revisar esa máquina e poñelo en condicións que fora pois un elemento que non ocasionara pois problemas de seguridade e demais. E se decidiu proceder á compra en 251.000 euros. Creo recordar a cantidad 303 con IVA, non? Creo que a cantidad exacta non recordo de memoria ahora mismo. Ben, neses 251.000 euros o que non queríamos era que supuxera lóxicamente un desembolso de diñeiro por parte do Concello. E o que se chegou foi a un acordo con Endesa precisamente para evitar calquer tipo de desembolso, de que no momento en que Endesa faiga o pago da licencia correspondente polos traballos que vai a cometer agora, pois se devengaría o importe dos 251.000 euros nos que está valorada esa máquina. Ese é o motivo principal, defender o patrimonio industrial de As Pontes por responsabilidade e a maneira de facelo, o coste, porque é o coste que a tasación deu por ese que entende que se pode valorar e a partir de aí tratando de que non supuxera ningún tipo de menoscabo para as arcas municipais, de que non tuvera que facer ningún pago inmediato, sino que se retrotraera, como digo, dos pagos de licencia que ten que facer Endesa. Ese é o motivo, ese é como se fixo, e esas son os intereses que nos moveron a levar a cabo, como digo, o facer ou conseguir que quedara unha Rotopala exposta a todos os veciños e veciñas e a todos aqueles visitantes. Responsabilidade única e exclusivamente por defender o noso patrimonio industrial. Tiñas outras preguntas? Non sei cales... Sí, además, quería facer unhas puntualizacións sobre a tua contestación. Primeiro, que o custe para o Concello son 303.000, o sea, o IVA año. É máis que vas poder decir. Son, para os veciños das Pontes, son 303.000 euros. Sí, pero quero decir que o importe da tasación, no que está tasado o valor da máquina, son 251.000 euros, que é o que vai a pagar o Concello, máis o IVA, obviamente, que son os impostos de compra, é un contrato de compra. Sobre a Rotopala, nada, que repetir. En 2010 xa se iba a facer un museo da minería, vemos como en anos posteriores Endesa, a mesma Endesa que está en As Pontes, chamalle Ende, chamalle como queiras, pero bueno, xa o seu nombre é Endesa, inda que a participación mayoritaria se xa vende, negocia en outras partes do Estado a cesión gratuita de elementos para esos museos da minería. Pero ben, o que
resalto desta noticia, desta nova, deste feito que acabamos de confirmar que acaba de cometer o Concello das Pontes é esta Endesa, este o mismo que era en 2015. En 2015 se negocia ese convenio con Endesa. O sea, me parece, xa expresei a miña opinión, a miña valoración dese convenio no seu momento, además como está por escrito e se pode buscar en bibliotecas e en webs, pois aí queda. Xa daquela alertaron que ia traer máis custes que beneficios tal como estaba redactado. Pero que agora estamos vendo a consecuencia. A primeira consecuencia, o primeiro feito que podemos ver dese convenio é que esta rotopala quedou fora, pagamos. O próximo será, se nos queremos creer, que eu creo, que se levamos a cabo a residencia geriátrica, é que outro elemento que eu creo que debería haber figurado nese convenio, que é o hospitalillo, pois resulta que tampouco está. Vamos voltar a pagar. Entón, bueno, supoño que será someter a xuicio dos veciños esta adquisición, 303.000 euros, en algo que despois hai que poñer o día, porque estaba destinado a ser chatarra, en algo que despois hai que poñer o día, e despois que hai que asumir os custes de mantemento. De todas maneiras, co gallo da rotopala, preguntábache tamén sobre o estado de perfeccionamento dese mega convenio, que se ten feito, se se levou a cabo algo do que estaba ali escrito, e como está a urbanización pendente do poboado das Veigas, e aquela presunta posibilidade de que os veciños puderan facerse propietarios. Contéstache, Tonia, esa segunda parte de como está o desarrollo do convenio, pero eu vou facer unha pregunta, se me permites, facerche unha pregunta a ti. Consideras entonces que non deberíamos facernos con esa rotopala? Si non había posibilidade por parte de Endesa unha negación total e absoluta da cesión dentro do convenio desa rotopala, é certo que cedeu gratuitamente outros elementos de patrimonio industrial, os carros portacables, por exemplo, os portacabezas, moito material que sí, que cedeu, como che decía antes, para o futuro Museo da Minería, pero entonces o que é a rotopala, ante esa negativa, que farías tú? É dicir, se Endesa se nega a donala, que farías tú? Porque eu, sinceramente, se Endesa considera que non está disposta a cedela baixo ningún concepto, si cede os terrenos onde está ubicada, pero a pala non, a rotopala non, cal sería a solución? Sabendo ou antepoñendo a prioridade por parte deste Concello de non deixar que se perdera ese elemento patrimonial industrial como era a rotopala, polo significado que entendemos que ten polo que significa en canto ao pasado mineiro, non? Cal sería? Sí, é unha pregunta, se me permite. En caso de control a posición. Sí. Bueno, pues nada, vamos a ver. Primeiro, evidentemente, conservar e recuperar o patrimonio industrial das Pontes, evidentemente que é un activo polo que debemos velar. Vale. Eu que estou preguntando para que os veciños valoren, primeiro, que se había un plan, este data de 2010, porque en 2010 se afirmaba, o alcalde afirmaba na prensa, que en 2 días se poñía en marcha. Está a noticia aí. En 2010, se había un plan. Evidentemente, se o había, e creo que sí, non se tivo en conta nas negociacións do convenio a Concello das Pontes de 2015. Eso é o que eu digo. No seu momento, vouche contestar. No seu momento, cando se negociou o convenio desa Concello, que xa vos digo, valorei no seu momento, para min é a adquisición, non a adquisición de inmobles, sí, vale, a adquisición de cousas que Endesa non quere, que supone un gasto local. Endesa que nos trasladou foi custos de mantenimento de todos esos bens e aforro de impostos que non vamos a recaudar. Entón,
extrañame que o Concello non tivese máis presión por a percepción que eu teño, porque eu estou equivocado e mellor encima da mesa había outras cousas. Extrañame que non vera a presión suficiente como para si tiña un plan de 2010 para facer unha xenería meter unha rotopala nese convenio, na cesión dunha rotopala nese convenio. E ao mesmo tempo, para futuras consecuencias por exemplo da Concello das Pontes tamén me extraña moito que non estive o hospitalillo de Endesa metido nese convenio. Entón, eu iría por aí. Se eu estivera no lugar voso, nese momento, evidentemente ese convenio xa non existiría. Nos termos nos que está redactado. Agora, a pregunta é certo que se ha recibido a rotopala? Como sabe, porque unha cosa é o que diría a prensa, é o que quería aclarar que a pregunta é unha noticia na prensa, que o que quero é que en pleno o grupo de goberno corrobore para que despois a poboación valore na medida que crea convite. É certo que existe a compra dunha rotopala? É certo que estaba fora do convenio? Por o motivo que fora así. Que o custo son 303.000 euros? Perfecto. Bueno, pois non me contestaxe a pregunta que che facía eu, pero bueno, era solo por si podías aportar algo en ese sentido, non? A situación esa, independientemente da postura que xa puxemos clara tamén, puxemos todos clara respecto do convenio, que entra dentro do outro debate, pero respecto da rotopala a situación era isa. Endesa baixo ningún concepto estaba disposta a ceder esa rotopala porque as tiña vendidas directamente e nos a presión que se fixo foi precisamente primeiro intentar que entrara dentro dese convenio que fora un ben máis a ceder e ante esa negativa finalmente o que tratamos de conseguir foi que non se procedera a dinamitala e a chatarrala porque ca clara intención de mantela como patrimonio para o Concello. E finalmente, repito, se chegou a ese acordo para tratar de que non se puxera un adianto de cartos ou un pago directo por parte do Concello, senón que tuvera que adiantar os cartos o Concello para pagala ante ese importe de tasación, senón que se fixera, pois, como digo, retrotraendo da licencia, o cal non vai a supoñer, pois, eso, que o feito de que o Concello, e así se recolle, ademais, no contrato, o Concello non vai a ter que sacar das arcas municipais ese diñeiro para facer fronte a ese pago, senón que se devengará do importe da licencia cando Endesa a faiga efectiva. Respecto dos temas que preguntabas do poboado das Veigas e do... Cando che toque Tito, sí. Tócame agora preguntar. Se me queres contestar non pasa nada. Pero espera un segundo, non é... Digo que é unha cuestión de orde. Pero por iso digo, pero xa o sei. O tema da rotopala, nós queremos facer preguntas, creo que xuntos tamén ten preguntas. Home, podemos deixar que Manolo a que remate con este, que cambiades de tema, e dentro de media hora ou 3 cuartos volver co tema da rotopala, ou tratar a obra. Eu creo que por educación e precisamente por respeto aos distintos grupos, o que está en turno de palabra é Manolo, ten unhas preguntas plantexadas agora mesmo que están sin contestar, todavía dúas, e lle dou a palabra ao meu compañeiro para que se lle contesta a Manolo. Xuntos que faga as preguntas, cando lle toco o turno que faga as preguntas que considere, e Benega tamén, pero por respeto e por educación e por manter un orden, está no turno da palabra e no turno de preguntas o PP. Toni. Sí, Manolo, preguntabas con respecto ao tema do poboado das Veigas. Bueno, sabes, estades convocados mañá unha comisión informativa sobre ese tema. Imagino que espero que teñades a documentación a vosa disposición. Nesa comisión informativa o que se vai tratar é dictaminar, digamos, a modificación puntual que afecta ao ámbito do poboado das Veigas, precisamente tema no que levamos anos traballando tamén, que, como todos, nos gustaría ser máis rápidos, pero ao final un tema como este pois leva uns cuantos anos. Entón vamos a dictaminar, vamos a conocer o
documento que traeremos aquí a pleno para aprobar, que permitirá modificar as normas urbanísticas do poboado das Veigas para que a propiedade, neste caso proceda á venta das vivendas que aos veciños, que é o que queremos todos que estamos aquí. Co cal, xa che estou respondendo, mañá, creo que ás 2 da tarde, dictaminaremos o tema e non sei se o viernes ou o lunes pois viremos a pleno e debatiremos sobre o poboado das Veigas, o que verás que ao final do que se trata é de aprobar o documento urbanístico que permitirá dúas cosas. Por un lado, que o Concello non lle coste un solo euro actualizar as infraestructuras do poboado das Veigas e que os veciños poidan acceder á súa legítima pretensión de facerse coa propiedade das vivendas. Alguna pregunta máis, Manuel? Sí, olvidóseme nas preguntas que che fixen, olvidóseme comentar outra noticia que era do 22 de febreiro de 2017. O sea, fai nada, que Endesa teve o Concello de Mañón fincas situadas en Estaca de Vals polo seu interés turístico. Formas, esa decisión gratuita, son formas de fazer as cousas. Falando de Endesa, unha pregunta polo descoñecemento, pero polos rumores que existen no pobo. Cando se ten previsto o cerro do tramo entre a rotonda dos Eidos e a rotonda da Vilabella, e se hai a corto plazo, se hai algún tipo de medida prevista para paliar posibles problemas de tráfico que se poidan suscitar o acceso á vila? Mira, a última comunicación ou referencia que temos respecto de cando se vai a empezar as obras ou como vai ser de ayer, concretamente, ontes. Ontes, Endesa nos comunicaba que xa ten autorización para dar comezo ás obras, que teñen previsto que se dé comenzo no mes de febreiro e que manteremos unha xuntanza tanto coa Consellería, coa Xunta, como con Endesa e o Concello para planificar un pouco como vai a ser o desarrollo e todo o que vai a supoñer pola execución desas obras o ter que facer o corte da carretera. Así que en canto manteñamos esa xuntanza se vos comunicará e veremos que tipo de medidas podemos levar a cabo para, lóxicamente, que repercutan causando as mínimas molestias posibles aos usuarios da carretera e desa zona e aos veciños e veciñas das Pontes. Me gustaría saber se xa se ten decidido a ubicación da futura Biblioteca Municipal das Pontes mentre se realizan as obras planificadas da Plaza Roja, que custe terá esta nova ubicación, tanto se é de forma provisional como se é de forma definitiva, e se está xa decidida cal é. Non está decidida todavía a ubicación e se vai a ser necesario trasladar a biblioteca respecto das obras, non está decidido. En canto haxa algo ao respecto, se che fai saber ou se che dirá, pero de momento non está decidida esa outra ubicación. Tamén me gustaría saber cando foi a última reunión mantida pola Fundación Arqueolóxica Maciñeira, ou se sigue colaborando con ela, xa que desta fundación forma parte o Concello das Pontes en Xunta de Endesa. É unha fundación que no seu momento se dedicaba a gestionar e manter os hechos arqueolóxicos das Pontes. Non están preocupados polo patrimonio industrial arqueolóxico da vila. Me gustaría saber se esta fundación sigue en activo e cales son os últimos avances no seu traballo.
Pois da Fundación Arqueolóxica Maciñeira non che podo contestar nada porque descoñezo se sigue activa, non me preguntes cando foi a última reunión porque non teño coñecemento de ningunha reunión nos últimos anos directamente con esta Fundación Arqueolóxica, o Concello, non che podo contestar, descoñezo totalmente se sigue funcionando esta fundación, nin cando se mantiveron as últimas xuntanzas. Non sei. Bueno, en épocas recentes se celebraron diversos acontecementos deportivos no circuito de karts. Me gustaría saber se está planificada a concesión das instalacións do mesmo para a súa explotación ou se vai a explotación do circuito vai na levar o Concello e en caso de que vaya polo sistema de concesión cando teñen previsto sacala. Responde yo. Sí. A idea que temos é de que a dinamización do circuito sea municipal, en colaboración das escuderías que hai automobilísticas no Concello. Entón, na última reunión que tivemos, eles van facer un planning das actividades, bueno, tanto as actividades deportivas ou cursos de formación que se van facer. Bueno, estamos á espera deso, de reunirnos outra vez con eles a ver que plan fixeron para dinamizar as actividades ali dentro do circuito. Sí, respecto das instalacións polideportivas, bueno, que as intermencias meteorolóxicas nos seus últimos meses detectáronse varios, bueno, teñen comunicado veciños que se detectan varios problemas como goteros, humedades en algunhas instalacións. Nos gustaría saber se se están a tratar. Ao mesmo tempo, estes problemas tamén se teñen detectado no pabellón municipal, no principal do Pou. Me gustaría saber se teñen planificado en algún momento sustituir a coberta deste pabellón. E ao mesmo tempo conocer, ou se poden avanzar, o estado da construcción dese novo campo de herba artificial que iba a ter lugar. Bueno, non sei se é mellor que contestes tú respecto do estado do novo campo de herba artificial sobre os plazos que estivemos a Foi aprobado o pleno. Sí, non, pero me refiero porque ele pregunta de como está o estado das obras, entón, para contestar a lei. Sí, o novo campo de herba artificial está pendiente da adjudicación. Creo que nesta semana que haberá mesa de contratación, se todo está correcto, esperemos que se firme contrato antes de final de mes e inicien as obras tamén, a final de mes, como moito, principio de mes de febrero. Respecto dos problemas nos polideportivos, co tema de humidades e o tema da chuvia, que, bueno, que efectivamente hai goteiras concretamente no polideportivo municipal. Non está o concellal de deportes, pero me consta que ten unha relación de daños e así que hai que acometer melloras nesa coberta e tamén noutros polideportivos, non? Así que somos conscientes de que efectivamente hai esas deficiencias que están ocasionando algunhas molestias, bueno, algunhas molestias non, que están ocasionando molestias a algúns usuarios, puntualmente cando chove, pois está efectivamente habendo esas goteiras, así que acometeremos as obras que sexan necesarias para deixalo outra vez en perfecto estado, non? E eliminar este problema. Tamén recentemente temos observado certas obras ou certos movimentos de terra na ubicación do que van a ser os futuros hortos urbanos. Poderíamos informarnos cal é o estado dese proxecto? Está en marcha. Está en marcha. Está facendo. O Museo de Estación levamos dando desde que son conselleiro. Está en marcha. Todo está en marcha. Está funcionando. Xa está dando o froito. Non, agora podes ver que está funcionando. Bueno, necesito... Está en marcha, non funcionando. Bueno, sigue en marcha. Dentro de 2 meses que siga en marcha. Depende do tempo.
Nos está a delimitar as parcelas, creo recordar, non? Está a facerse o peche, non? Perimetral, me parece que se procedeu a continuar cas obras e se vai avanzando. Xa temos algún tipo de documentación, de borrador, onde podamos ver cales van a ser os criterios de adxudicación, como se van a explotar, como se van... Non, hai un borrador, digamos, para levar a cabo, pero está se vendo tamén como se xestionan outros hortos urbanos destas características en outros ayuntamientos, non? Concretamente fora desa visitar, o último que fora desa visitar fora de Lugo, non? Hai un Logroño tamén que tamén estamos a la lei. Ben, para ver un pouco o funcionamento, pero desde logo que o que se pretende é, lóxicamente, dar unha concesión por un tempo determinado, condicionado, lóxicamente, non se vai a poder comercializar os produtos que se obteñan aí, lóxicamente, pois, ver as posibilidades de que teñan preferencia, pois, persoas con necesidades ou persoas con rendas baixas, bueno, en fin, ver como se recolle todo eso e o plazo da concesión, o tempo polo que se pode ter a concesión, e tamén, lóxicamente, con unha serie de condicións que permitan pois, bueno, o bon desarrollo, non, do que son os hortos, do que ali se faga, e tamén da convivencia dos propios concesionarios desas parcelas. Ben, fai uns meses, a partir de unhas sentencias judiciais do Concello de Arteixo, que de recordar, salía a noticia na prensa que os concellos se preparaban para gravar tendidos eléctricos e gasoductos. De feito, neste propio concello se aprobaba unha moción nese sentido. A miña pregunta é se esa moción se está levando a cabo, se non se está levando a cabo, se se ten previsto cumplir, e ao mesmo tempo se xa saben, ou se ten estudiado cal sería a recaudación previsible por este concepto. Está en maus da Diputación, porque a asistencia técnica xurídica a municipios para facer unha proposta conxunta que poden aplicar todos os concellos. A verdad que levo unhas semanas sin preguntar o estado do expediente, pero está. Ben, mentre estamos na garda desas reparacións de instalacións deportivas e da construcción do campo de herba artificial, este grupo ten recibido incluso por escrito unha queixa dun veciño respecto do uso da pista de fútbol indoor que hai no Pozo das Veigas, xa que sempre que varios grupos de veciños se interesan por poder utilizala, sempre se lles di que está reservada a nome do CD das Pontes. E incluso teñen comprobado que despois, para esas horas que se decía que estaba reservada, resulta que a pista estaba vacía. Entón, me gustaría saber se se ten detectado isto, se non se ten detectado, xa estou poñendo no seu coñecemento, se ten pensado tomar algún tipo de medida ao respecto. Pois, sobre se está detectado isto non che podo contestar, porque non está o Concelleiro de Deportes e é o que ten o coñecemento total sobre ese asunto. O que si está detectado é o estado no que se atopaba últimamente a pista indoor, eso sí, que estaba aberta, podía utilizar todo o mundo, sin necesidade de reserva, sempre que estuvera libre, se podía ir ali, estaba bueno, para que todo o mundo a puidera utilizar e xa para que se sepa, se dixo, se anunciou e xa se comentou na televisión local e nos medios locais, pero agora todo aquel que queira utilizar a pista indoor ten que solicitalo no pabellón polideportivo para que lle faciliten as chaves, porque a instalación está pechada, porque nos encontramos con que estaban as redes moi deterioradas, había nenos e non tan nenos que iban a xogar ali, nin siquiera, en algún caso, nin
nin a xogar ao fútbol, senón que iban para estar ali na pista e, bueno, pois estaban nun estado de deterioro e de suciedade importante. Entón se procedeu á limpieza de todo, a restaurar as porterías, as redes e demais, a condicionar outra vez todo e pechala. Entón, agora hai que solicitar a chave para poder abrir as instalacións e lle concede a aqueles que o soliciten e nas horas que estén disponibles, que non che podo decir cales son porque o descoñezo o respecto da pregunta que preguntabas de que había queixas porque estaba reservada para o CD As Pontes. Seguro que sí, que eso sí teño coñecemento de que ten varias reservas o CD As Pontes, ou creo que os equipos dos máis pequenos, non o sei, tampouco quero mentir, pero bueno, é certo, pero non sei os horarios os que teñen disponibilidade ou horarios ou días ou tal, mellor eso en todo caso que che conteste o concelleiro de Deportes que ten toda a información. Pero teño moitas máis, pero vou fazer a última. A semana pasada no DOGA publicouse unha especie de documento de borrador da Consellería de Medio Ambiente para abrir a participación pública respecto do plan de usos das fragas de lume. Independentemente que eu xa por os que queran adecuados manifestei a miña opinión de que este non debería ser o procedimento, o que sí me interesa saber se o Concello das Pontes está en contacto cos propietarios afectados, se ten previsto levar a cabo unha labor de asesoramento, de posta en común das recomendacións que se poden facer a Xunta de Galicia a este respecto, e non esperar a que sexa arma electoral en cada elección municipal, en cada elección autonómica, senón agora aproveitar o momento agora mesmo para dende o Concello cos seus servizos dar ese apoio aos seus propietarios para que todas as inquedanzas que teñan a transmitan a Xunta de Galicia, por lo menos neste período de participación pública. Bueno, o día 30 acaba o prazo. Todos os afectados do Concello das Pontes son conocedores. Van presentar alegacións. O Concello das Pontes vai a presentar conxunta co Concello da Capela. Bueno, porque entendo que é un documento aberto a participación pública, co cal, como non é documento, non se poden facer alegacións. Non lle chamo documento, chamo engano. Xa lle digo que a miña opinión ao respecto, que ademais é contrario coa actuación de Xunta de Galicia, xa teño manifestado nos foros nos que considero adecuados. O que eu digo é que o Concello das Pontes, ou que pregunto se o Concello das Pontes, está axudando a esos propietarios Como sempre fixo e fará. Espero que esta vez teña máis resultados. Pero sabes que a Xunta agora contratou unha empresa privada para levar a gestión esa. Non, pois se desconoces é verdade. Non descoñezo, pero que a miña propiedade, que seña privada ou pública, dun organismo que se teña que levar a cabo unha función, é mi indiferente. A mí o que me interesa é que a función se leve a cabo. E o que estamos